Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, soluciónao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A semana pasada acompañábamos a unha técnica do Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas, auditoría dun viñedo inscrito no seu rexistro. Este é un dos exames que actualmente o ente está a realizar aos viticultores adscritos á DO, unha proba que cada ano pasan un 5% dos produtores que figuran no censo. Pero a maiores, esta campaña o Consello puxo en marcha outra medida coa fin de actualizar o rexistro vitícola pola que deberán pasar todos os viticultores de Rías Baixas. Estamos en una zona donde la propia estructura de la tierra ha complicado todo un poquito, ¿no? E incluso pues entendemos que para los propios viticultores a veces ha sido difícil de comprender y muy laborioso el tener todos sus registros en regla, tanto en el registro vitícola como lo que inscriben voluntariamente en el Consello, y eso es lo que queremos, lo que quiso el Pleno, darle un empujón y que la gente se habitúe a tener todo bien revisado y bien en regla, lo que tiene realmente en el viñedo, en el terreno, el viñedo que tenga, saber que lo tiene en una situación regular y aquí bien inscrito. Y entonces, se ha contratado una empresa y a través de una persona, un técnico, se están revisando uno por uno, ya más concienzudamente, de los viñedos de cada viticultor, en un trabajo primero de oficina, que es algo que ya debería hacer el propio viticultor, es la obligación que tiene de tener, él es el primer implicado, debería él conocer bien cómo tiene las cosas y saber si está todo bien y adecuado. Pues esta persona está desarrollando esa labor, los está citando en un trato más personalizado para avisarles si tienen algún error o alguna modificación, avisarles de que tienen que regularizarlo, que normalmente todas estas regularizaciones o la mayoría de las actualizaciones pasan por tener que ir a la agraria a hacer algún pequeño trámite, ya sea actualizar las titularidades, las superficies, las variedades. Y en definitiva el objetivo es saber que tenemos unos registros de viñedos en regla y que el viticultor y nosotros mismos podemos estar tranquilos y contentos con la información que tenemos para como base y pilar fundamental que es de una denominación, ¿no?, que es el viñedo. As auditorías a viñedos e adegas son un formalismo que o Consello Regulador vén aplicando dende que comezou a implantar o sistema de calidade que lles permitiu hai uns meses superar o exame da ENAC, a Entidade Nacional de Acreditación. No caso dos exames a viñedos e desta actualización do rexistro que veñen de poñer en marcha, trátase de trámites básicos para contar cun censo actualizado e en regra. Algunas cosas es lo que marca la propia denominación y otras son legislativas. Al final, el viticultor es también, en definitiva, es un pequeño empresario en una actividad agroalimentaria, que es la producción de una uva que luego, aunque vaya a ser elaborada por la bodega, necesita también unas condiciones, tanto de elaboración como de higiene. En ese sentido, pues él lo que tiene es una doble obligación. Con él la denominación, pues el demostrar que tiene sus registros en regla y que además las plantaciones reúnen las condiciones que marca el pliego de condiciones. Otros condicionantes son ese control sanitario o fitosanitario sobre la producción en cada año, y eso lo tienen que llevar, tienen una obligación que es de ley, que es el llevar sus registros sobre los productos que utiliza, tener su carné de manipulador para poder aplicar esos productos, cumplir todo el tratamiento de los residuos que tenga sobre sus productos. Muchas veces, lo más fácil es guiarte un poco por lo que te están diciendo los técnicos de la zona, incluso los vendedores autorizados de estos productos fitosanitarios, que ayudan mucho en estas labores en cuanto a cómo cumplimentar los cuadernos de campo, cómo llevarlos, pero sí que es una obligación de tener al día como de una demostración de que lo que estás utilizando en el viñedo es adecuado, son materias y sustancias autorizadas y se están haciendo en los dosis y se están utilizando en las dosis y en los plazos que se autorizan, ¿no? Entonces, también tienes una responsabilidad inherente al producir una uva que luego va a acabar en un vino que alguien va a poder degustar en el mercado. Pues el primero que debe responsabilizarse de que esa materia reúne las condiciones, ese es el viticultor. No tocante á manipulación e aplicación de produtos fitosanitarios, lembrar que a partir de novembro será obrigatorio para os viticultores estar en posesión do carné básico de aplicador para poder operar con este tipo de produtos. Un trámite que, como indica Agustín Lago, non é novo para os produtores, pero non se debe perder de vista de cara ao cumprimento da lexislación vixente. Son obligaciones de las que hay. Es lo mismo que los registros o el cuaderno de campo de tratamiento de productos fitosanitarios tampoco es algo novedoso. Lo que pasa que sí que es verdad que estamos en una situación donde esas exigencias ya hay que ser conscientes de que ya ha llegado el momento o ya hemos pasado el momento en que esas son cosas que hay que cumplir sí o sí, ya no es algo discutible, sino que son exigencias de ley, ya desde hace años, exigidas por la ley comunitaria, por la ley nacional, para todo producto agroalimentario, ya sea de viñedos o de otro tipo de productos. Y además, hay que entender que empieza a ser totalmente lógico, ya no es que nosotros digamos que hagamos las cosas bien, sino es que hay que poderlo probar ante los demás y dar seguridad en cadena desde la producción primaria en el viñedo al final a un consumidor, siempre le va a dar más garantías que todos esos procesos se vayan haciendo de acuerdo a la ley. No fondo, levar ao día todos estes rexistros sempre é positivo para o viticultor, xa que lle permite controlar os seus gastos e levar un histórico das súas producións. Na actualidade, o Consello Regulador aglutina preto de 6.000 produtores que suman máis de 4.000 hectáreas de terreo. As altas e baixas de viticultores é continua no Consello Regulador, de aí a importancia que a comunicación de datos co ente sexa fluida. Todos los años estamos teniendo bastante movimiento. Por ejemplo, el año pasado estuvimos con más de 1.000 expedientes de modificaciones, entre modificaciones, cambios de titular, sí que hay un movimiento continuo en la denominación, nuevas plantaciones, bajas de plantaciones. Estos años fue un momento, digamos, pues, por todos estos años de la crisis generalizada, digamos, de un poco de mantenerse, porque bueno, fue una época difícil. Seguimos, en principio afrontando con bastante esperanza el futuro. Hemos pasado un par de cosechas más tranquilas después de también una cosecha muy amplia como fue la del 2011. Lo ideal es buscar evidentemente el equilibrio en estos momentos, más que nunca, equilibrar los precios y que sobre todo lo importante es que fuera sostenible tanto para el sector productor de uva como al elaborador de vino y en general con toda la competencia que tenemos fuera, que cada vez se hacen las cosas mejor. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, Cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza de Pontevedra celebrou este xoves a segunda edición do concurso de sumillería Suso Domínguez. O evento, que naceu como homenaxe a un antigo mestre do centro, vai camiño de consolidarse como un referente e que no seu segundo ano conseguiu ampliar o número de escolas participantes e con el os estudantes que pasaron o exame, un por cada centro. Este ano incrementamos a participación con tres centros máis públicos de Galicia e do norte de Portugal. É un concurso no que promovemos a participación de todas as escolas de hostelería de Galicia, as 9, e tamén estamos estendendo máis hacia Portugal. De momento estamos achegándonos solo ao norte, a nosa intención é ir baixando xa un pouquiño máis de cara ao centro de Portugal, incorporar o próximo curso a Escola de Lisboa tamén. En total este ano foron 12 centros os participantes e 12 alumnos que están participando, que acaban de rematar ahora mismo a fase das probas. André Branco Teixeira, da Escola de Hostalería de Coimbra, Portugal, alzouse co primeiro premio do certame. Pra el foi a bolsa de 1.750 euros concedida polo Instituto Galego do Viño para realizar o curso superior de barman profesional que comezará o próximo luns na Cidade da Cultura de Santiago. En segundo lugar quedou Diego Hernán Pastrana, que recibirá unha bolsa de 750 euros como axuda para a matrícula nese curso de barman. E a terceira das becas, valorada en 500 euros, correspondeu a Daniel López Parada, do Instituto Lugués de San Xillao. Os tres recibiron tamén como premio unha estadía de formación na cadea hoteleira Eurostars. O obxectivo deste concurso é darlle unha carreira profesional aos alumnos, vale? Entonces, por eso os premios son un premio de becas para poder facer o máster no Instituto Galego do Viño e darlle tamén unha carreira profesional aos alumnos por eso tamén premiamos cunha beca de formación nun hotel da cadena Hotus Eurostars, para que teñan tamén unha carreira profesional nesta profesión. As probas para facerse con estes premios supuxeron un exame exixente para os estudantes, con test de cata en viños e augardentes ou preguntas para valorar os seus coñecementos sobre a denominación de orixe Ribeiro, os patrocinadores desta edición. As probas consisten en catro tipos de test. A ver, hai un test de este ano como patrocina a denominación de orixe do Ribeiro, hai un test sobre o Ribeiro no que teñen que identificar a zona, as variedades de uva, de cepa, o proceso de elaboración, terra, clima do Ribeiro, é dicir, facer un análise de todo o que conleva a cultura vitivinícola do Ribeiro. A seguinte proba é unha identificación de aromas, do nez de vin son 52 aromas, dos que os alumnos teñen que identificar seis deles. E as dúas seguintes probas xa son as propias catas, unha cata de viños e unha cata de aguardentes. Na cata de viños participan seis viños da denominación de orixe do Ribeiro, un Rías Baixas, un do Bierzo e dous de Portugal. Dos 10, seis salen a sorteo e teñen que identificar esos seis, a cegas. E nos aguardentes igual, de 10 aguardentes salen seis a sorteo e teñen que identificar as seis aguardentes. Esas son as probas que máis peso específico teñen de cara á puntuación. É un 60% da nota final do concurso. A celebración deste certame márcase nunha semana de alta actividade para os alumnos do Carlos Oroza. Onte asistían a unha demostración culinaria dirixida por chefs da altura e mañá ofrecerán un show cooking na Feira de Educación Edugal. Esta semana é un fervedoiro <laughs> dentro da Escola de Hostelería, están fervendo todas as tarteiras, están fervendo todas as potas. Onte tuvemos un show cooking de demostración para todos os alumnos do centro e para o público en xeral, no que estuvo a cargo de Pepe Solla, do restaurante Casa Solla de Poio, de Iñaki Bretal, do restaurante Eirado da Liña de Pontevedra e de Diego, da restaurante da A Molinera de Lalín. Fixeron aquí unha exhibición pois extraordinaria e foi unha lección maxistral non só dos fogóns da cociña, sino tamén da profesión, de saber o saber estar na profesión. Foi o que lle amosaron aos alumnos. E como eles teñen que ser transmisores da terra e o que están a facer cos seus produtos, cos produtos que temos galegos. Cata no certame de produtos galegos con selo de calidade e cociña con eses mesmos alimentos autóctonos. Segundo explica o director do centro, que os rapaces aprendan a valorar a riqueza no gastronómica de Galicia é unha das finalidades que lles intentan imprimir dende a escola. Temos que poñer visible o noso produto. Galicia é unha extraordinaria despensa, temos uns produtos fabulosos que son cos que nacimos todos nós e co que nos criaron os nosos avós e as nosas nais, e temos que seguir potenciándoos e temos que seguir cultivándoos e temos que poñelos en valor, temos que poñelos no plato. Nestes intres, o Carlos Oroza imparte formación a 400 estudantes repartidos entre ciclos medios e superiores ligados á familia profesional de hostalería e turismo. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Consello Regulador de Augardentes e Licores de Galicia colaborou nunha tese doutoral presentada recentemente por unha alumna da Universidade de Vigo, Raquel Rodríguez Solana. A investigación, dirixida por Sandra Cortés e José Manuel Domínguez, conta con mención internacional e céntrase no estudo do proceso de elaboración de bebidas con augardente de oruxo dende as materias primas empregadas ata o produto final. A análise realizada pola autora permitiu identificar os compostos responsables das propiedades saudables dos licores e augardentes de herbas. As exportacións españolas de viño bateron no 2014 en récord de vendas en volume ao medraren nun 22,3%, superando os 2.280 millóns de litros. Estes datos débense en gran medida ao elevado da colleita do 2013, con preto de 53 millóns de hectolitros de viño fronte á media anterior de 40. Segundo os datos facilitados polo Observatorio Español do Mercado do Viño, en base a cifras oficiais da Axencia Tributaria, esta suba no volumen non se veu acompañada dos prezos, xa que estes caeron en case un 20% de media en prácticamente todas as categorías de viño, reducíndose no 2014 os ingresos totais nun 2,8% ata situarse nos 2.600 millóns de euros. O próximo luns comezará na Cidade da Cultura de Santiago o curso de barman profesional organizado polo Instituto Galego do Viño. Esta semana culmina o proceso de selección dos alumnos que asistirán ás clases. Contarán con mestres de prestixio nacional e internacional que aprenderán aos asistentes os segredos e trucos do oficio ao longo de 145 horas lectivas nas que se inclúen sesións teóricas e prácticas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo! A miña terra abónoa como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.